A estas alturas do concerto, supoño que vos estaréis facendo varias preguntas, non? A resposta á primeira pregunta que vos estáis facendo é sí, se poden facer os fritos, non se pega, pero es que o sonido vai proporcionar a capacidade de vento, neste caso non é teflón. A segunda pregunta que vos estáis facendo, a resposta tamén é sí, desde logo que podedes levarnos esta música a casa, que non desee, temos por aí uns destinos, precios populares, sin impostos, sin nada, 5 euros, nos buscáis aquí al final y os damos encantados de la vida, queremos decir